Ola, son Irene e veño a facer un book trailer do libro O corazón de Xúpiter. Leticia Costas, a súa autora, é unha escritora galega nacida no 1979 en Vigo. A idade de 45 anos, grazas a todos os libros que xa escribiu, gañou varios premios e, no 2012, sacou o libro do que imos falar hoxe, que, na miña opinión, é un dos mellores dos que ten. Isla, a protagonista desta historia, é unha rapaza de 17 anos que tivo que mudarse. A ela gustáballe moito a astronomía e todo o que tiña que ver con ela. Entón, unha das súas mellores aficións era sentarse polas noites co seu telescopio a observar os distintos planetas, estrelas e constelacións que podía ver. O seu primeiro día de instituto coñeceu a Mar, unha rapaza que a ia acompañar durante toda esta historia, sendo a súa mellor amiga. E tamén decatouse de que ía na súa clase un rapaz chamado Carballo, que xa coñecera uns días antes preto da súa casa, e que lle ia facer prácticamente todo o curso imposible. Tamén, durante todo ese tempo, Isla coñeceu a un rapaz por internet chamado Xúpiter, que realmente non se chamaba Xúpiter, só que el non lle quería dicir nin o seu nome real, nin onde vivía, nin cantos anos tiña, e era un pouco raro, pero falaban todas as noites, porque compartían moitos gustos, e a Xúpiter gustáballe moito tamén a astronomía, entón tiveron un vínculo moi forte e fixéronse grandes amigos. E bueno, se queres saber como sigue esta historia, pois terás que ler o libro, porque eu non che vou dicir nada máis. E a miña persoaxe favorita é Mar, porque pareceme unha rapaza moi directa, e o que pensa o di. E por unha parte, faille dano a Isla, pero pareceme que é moi boa amiga e que lle dá os mellores consellos que podes coitar. E ata aquí o meu book trailer. Espero que lexas o libro.